euros cantas veces por WhatsApp. E Rocío, creo que a que tamén está moi a día é a estafa do amor. Dende logo que si, cada vez vemos máis, e anda que non preocupan. Esa estafa do amor, cando conectan con nós a través das redes sociais e directamente nos embaucan. Por que? Porque nos falan moito durante todo o día, fannos esa compaña, ata nos dan certo cariño e despois chegan con esa confianza que se xerou a pedirnos cartos. No peor dos casos, deixámoslle eses cartos e xa estamos caendo na estafa. Vemos moitas delas últimamente e hai que ter moito ollo. Algo que, dende logo, non hai lugar a dúbidas de que están nos estafando e que esa persoa que está ao outro lado nós nunca a chegamos a ver en persoa. Nunca a vemos físicamente. Por qué? Porque sempre está moi ocupada, sempre ten moitos viaxes, está no estranxeiro e aí xa hai que desconfiar. E non temos que marchar moi lonxe para coñecer estafas do amor, porque ben sabedes a que pasou aquí con Rodrigo Nogueira, ese estafador do amor de Marín que estafou a máis de 100 mulleres e non só lle levou os cartos, senón tamén é que a algunha ata lle destrozou a vida. Unha conversa aparentemente inocente a través de internet con alguén interesado en coñecernos pode ser o inicio dun dos peores calotes que hai. A estafa do amor que che deixa co corazón roto e o peto baleiro. Hoy que si me estás viendo, lo que siento yo es sincero. Mi matrimonio se está yendo porque estoy enamorada de ti. 63 anos ten esta muller que durante meses creu que o propio Enrique Iglesias falaba con ela a través dun chat e lle correspondía sentimentalmente. Chegou a entregarlle 2.700 euros e estaba disposta a abandonar o seu marido para fugarse con el. Detrás do calote operaban mafias nixerianas especializadas neste tipo de estafa. Tamén dentro das nosas fronteiras danse casos prácticamente a diario e moitos nin sequera saen á luz pola vergonza que senten as vítimas xa arruinadas tralo engano. Brad Pitt foi outro dos ganchos para enamorar a dúas fans que pensaban que falaban co seu ídolo. Unha muller de Granada chegou a entregarlle 175.000 euros e outra en Vizcaya 150.000. Danlle o suposto amante todo o seu patrimonio. E como seguen pedindo máis, acaban endebedándose cos bancos ou, o que peor, enredando con prestamistas. Hai un ano aparecían asasinados na súa casa de Morata de Tajuña 3 irmáns septuaxenarios. Amelia, Francisca e Pepe morrían a mans dun cidadán paquistaní o que lle debían grandes cantidades de diñeiro. O motivo? As dúas irmáns levaban tempo sendo cortexadas por dous supostos militares estadounidenses que acabaron pedíndolle cartos por diferentes motivos. Estímase que chegaron a enviarlle 400.000 euros. Dilapidaron a súa herencia e pediron a coñecidos, veciños e ao prestamista que acabou coa súa vida. Pode ser Michael, David ou calquer outro nome. Un marine dos Estados Unidos, un actor ou un cantante. Uns pretendentes, amigos falsos, que aparecen de súpeto pero agochan moito máis perigo do que pensamos e do que é difícil escapar. Bueno, pero moito ollo, porque as estafas en redes sociais, dende logo, non sustitúen as de sempre. E ollo, porque nas rúas de Vigo xa parece que andan estafadores facendo precisamente a estafa do tocomocho e tamén o xa coñecido timo da estampita. Son os grandes clasicazos, Son grandes clasicazos que se volven á rúa, non está de máis volver a explicalos unha vez máis, porque o único que queremos é que non vos enganen, sexa como sexa e sexa onde sexa. E para iso falamos xa cunha das voceiras da Policía Nacional de Vigo, con Teresa Riera. Teresa, moi boas tardes. Boas tardes. Teresa, comezamos por estes dous clasicazos como son a estampiña e tamén o calote do tocomocho. Imos comezar por este último para volver a explicar unha vez máis, que non está de máis, como funciona a estafa do tocomocho, como nos intentan enganar, Teresa. Pois mira, a estafa do tocomocho, como o seu propio nome indica, vai de cromos. Ai non, perdón. A estafa do tocomocho é un billete de lotería. Ti vas pola rúa e que pasa? Acércase unha persoa cun billete de lotería supostamente premiado por unha gran cantidade de diñeiro e diche que por algún motivo el non o pode cobrar. No que ti estás a pensar se podes abordar compralo por menos diñeiro do que vale, que é o que el te pide, aparece un terceiro que é un gancho do primeiro e métete moitísima prisa. A clave está en non darte tempo a que penses para nada en que pode ser un engano. Ese terceiro pídeche que deas ese diñeiro, compartes o negocio con el, o que senón o aborda el e ti o perdes. Como non dan tempo, se ti aceptas, xa caíches.
xa teñen o tempo do mundo para acompañarte a bancos, caixeiros, inclusive a túa casa, se o precisas, para que recopiles todo o diñeiro. E ao final, atopaste cun billete de lotería que non está premiado, eles levaron todos os teus cartos. A xente Riera, sei que estás aí tamén cunha compañeira, con María Bullo, queremos convidar tamén a Hora Galega. Moi boas tardes, a xente Bullo. Hola, boas tardes. Queremos vos preguntar agora, porque tamén vais dun sobre de cartos o timo da estampita, para lembrarlle a toda a audiencia como este timo precisamente para non caer nel, non? Sí, pois como o propio nome indica, este timo consiste en que nos ofrecen supostamente estampitas ou cromos que non teñen valor por unha cantidade de diñeiro. Entón, eles o que teñen na bolsa é moito diñeiro, moitos billetes, nos los enseña, pero esta persoa finxe que non sabe o que ten, o que posee. Nos o que podemos facer é caer na trampa de comprar este sobre, esta bolsa con diñeiro por unha cantidade inferior. Este é o negocio. Se caemos nesto, xa estamos perdidos, porque aparecerá unha terceira persoa que meterá presión, igual que no timo anterior, para que pagamos o negocio. O gancho é, se non fas ti o negocio, vou non facer eu. Entón xa non nos dá tempo a pensar con claridade, e o que facemos é entregar o diñeiro que nos piden a cambio deste sobre ou desta bolsa con tantos cartos. Tamén ofrécenos o que sexa por recibir os cartos, acompáñanos ao banco, a nosa casa, levarnos en coche, o que sexa. Toda amabilidade, non, María, basicamente? Sí, toda amabilidade sí, con tal de que esa estafa funcione. Teresa, dicíamos que estamos falando de dúas estafas moi coñecidas, a estampiña, o tocomocho, e aí, por exemplo, nas rúas de Vigo, estades notando que hai bastante presenza, unha vez máis, destes calotes, non? Pois sí, aunque parezca increíble, o timo tocomocho leva 50 anos funcionando, o sea que parece abraiante, pero a verdade é que funciona e sigue captando xente, moitas veces os maiores, que non saben ver que os están engañando. É algo que é importante que falemos en aberto nas familias. Claro. Pois María Bullo e Teresa Riera, dende logo queremos agradecervos que esteades hoxe connosco no Hora Galega, pero tamén queremos aproveitar para lembrar que xa se achega o Día do Patrón da Policía, ese 2 de outubro. Se non me equivoco, vai haber unha programación con moitas actividades e non queremos pasar a oportunidade de que nos contedes un pouco pois en que vai a consistir ese día, que podemos ver, que podemos disfrutar. Pois sí, a partir deste xoves xa temos un montón de actividades programadas en Vigo, porque todos os anos o Patrón da Policía celebrase nunha cidade de España. Este ano vais a celebrar en Vigo. Entón, a partir deste xoves xa temos un montón de actividades programadas. Temos toda a semana, de xoves a xoves, unha exposición dos medios da policía nos xardíns de Monteiro Ríos. Ali podemos hablar cos nosos axentes, podemos coñecer un pouco máis de cerca o traballo que realizamos e tamén podemos ver, por exemplo, o megadrón da policía, o helicóptero, o Uro dos Geo. Temos moitas cosas. Ademais, hai actividades para os máis pequenos. Temos pequenos coches patrulla para que eles mismos podan conducilo e vivir a experiencia. Ui, María, eso... Cosa... Sí, perdón. Sí. Continúa. Non, iba a hablarte de outra actividade para nenos, pero que tamén gustalle moitos maiores, que é o sábado. O sábado en Castrelos temos unha exhibición tamén con os nosos axentes que van a mostrar o traballo. Está un pouco máis enfocado ás familias, o que fan diariamente. Van a estar os guías carinos cos seus cans, van a estar os cabalos, unha actividade que vai a disfrutar todo o mundo e que todo aquel que quera pode acercarse. Sí, é aberto, non? Sen dúbida, os nenos e as nenas teño feito algún destes actos. Veamos imaxes hai nada de aí 2 anos na cidade da Coruña. Agora escolles a cidade de Vigo para celebrar o Día da Policía Nacional de toda España na cidade de Vigo, con estas actividades que de verdade son máis que recomendables, e dicíamos, non, en familia, porque toda a familia disfruta, non, Teresa? Así é, son actividades dirixidas a toda a familia. Eu coido que o día 27, o sábado, vai ser moi bonito, moi vistoso de ver. Xa o ano pasado no Bicentenario fixose algo similar, pero isto vai ser todavía máis forte, máis grande. Pois a xentes, quedamos ese 2 de outubro para disfrutar con todo o corpo de policía. Vos agradecervos dende logo que entrarades hoxe no Hora Galega. Grazas. Grazas a vos.
pois xa hai unha persoa no cárcere polo asalto a José na súa propia casa, pero como xa